Bueno, boas tardes, antes de nada, por convidarme cando... Bueno, eu estive aquí nas 3 edicións. A verdade é que cada vez que vía cada unha das voces dicía mi madriña que difícil debe ser eso. Hoxe tócame estar aquí e diredes, claro, manager, promotor e tal, pues, o típico, unha maleta, non para de viaxar. Sí, non paro de viaxar, pero a historia que vos quero contar é que eu nací nunha aldea, nun lugar que se chama Piñeiro, nunha parroquia que se chama Briallo, no Concello de Portas, e perto de Caldas de Reis, un concello de 2.700 persoas. E cando nacín, me lembraba antes cando Florentino comentaba, porque eu nací na miña casa e me extrañou moito porque había moitas terras, había gando, e trator, e todo isto, tal. Entón, dicía, joder, nesta casa non emigrou ninguén, pero, sin embargo, entre curas e monxas, conozco a 7. E dicía, joder, claro, logo me din conta e dixen, claro, isto ten que ver que, claro, habendo terras, non tens que emigrar. Entón, cando tiña por aí 5 anos, o irmán maior de miña avoa, que era hermano de La Salle, un dos fundadores do Colegio da Salle en San Lucas de Barrameda, viña todos os agostos e me traía unha maleta. E naquela maleta, claro, eu estudiaba a EXB, ali en Portas, pero na maleta, abría a maleta, viña da estación do tren de Redondela, abría a maleta, levaba o fallado, e naquela maleta viñan libros, viñan mapas, planos de cidades, viñan cómics de Roberto Alcácer e Pedrín, viñan aquelas enciclopedias que había antes de Sopena, de Delvives, de Álvarez, que empezaban con urbanismo, aritmética, geometría, un pouco da Biblia, e acababan... E dicía, jo, isto... Entón, eu empecé a darme conta, e dicía, cando chegaba á escola, era un superhoi. Pero dicía, eu, de verdade que aquela maleta, todos os anos, iban pasando todos os anos, aquí vivo evolucionando, logo chingas unhas pinzas así destas de antes que había, onde traían os jeroglifos, a sopa de letras, os crucigramas e todo. Eu empecé a medrar soñando. A mí me piden 8 fotos, eu podría ter esta foto todo o tempo. Porque a min esa maleta o que fixo foi soñar. Estuve polo mundo, vin moitísimas cousas, e, sin embargo, eu estaba no fallado da miña casa cunha manta vella que lle fixen un burato para metela aí debaixo dunha bombilla, debaixo das tellas, e aí me pasaba o inverno con esa maleta. Claro, que me dou isto? O que me dou é unha visión soñadora de que eu xa era imparable. Entón, claro, a que me dediquei? Bueno, pois estudiei Relacións Laborais, fixen 3 másteres, convertíme en técnico de permisión de riscos laborais daquela, especialmente en Ciudad Marítima, acabei traballando no Servicio Galego de Colocación, fixen 1000 cousas, traballaba nos Brans, inaugurei aquel garito en Sanxenxo, con viola que recorda, que se chamaba Edra, ali na playa de Silgar, inaugurei moitos locales, na hostelería, camareiro, fixe un pouco de todo, non? Pero sempre tiña unha idea como dicindo, vou facer o que me gusta, o que me fai feliz, non? Deixei todo aquilo en algún momento. E por que deixei? Porque, claro, lógico, cando era pequeno, a música. Pero enseño esta foto non pola guitarra, porque a guitarra eu non sei nin onde acabou esa guitarra, nin porque está, ademais xa se ve que non era nin tocable. Quería enseñar a foto polos pés negros, sabes que teño. Por qué? Porque sempre estuve anclado á terra, sempre estuve anclado aquí e non entendía. Ás veces, cando iba ao instituto, e se rían de mí porque falaban galego, é porque tiña vacas, ou iba con meu avó ali á feira do mosteiro, e me decía, no, pero é que este é un montuno, tal, non sei que. Digo yo, pero esta xente é parva. O sea, decir, onde vivimos esta xente? Pero fíxome gracia, porque atopei esta foto e dixen eu, que sentido ten a guitarra? Porque eu nunca toquei a guitarra, e me dedico á música, nin toquei nunca nada. Eso veu despois. E veu despois, esta é unha foto que di moitísimas cousas, porque o que vedes aí o protagonista leva a chaqueta roxa, que é Xoel López, que ten a culpa do que me adique hoxe a desto da música, porque empezamos xuntos cun proxecto que empezou aquí, na Coruña, que se chamaba Deluxe, e, claro, me din conta que había sido, personal laboral, que xa me iba a convertir en funcionario, e de repente dixen eu, non son feliz, vou me dedicar a outra cousa. E este me dixo, este serías un bon manager, e digo, pero este é un manager que é? Entón, empecé a
naquela non había nin internet, non había LinkedIn, nada, estou falando do ano 2001, acaba de falecer meu pai, ademais, e dixen, bueno, pois eu quero ser feliz. E a verdade é que levamos 25 anos xuntos. Ese escenario, o que vede detrás, vedes un carballo, é na Carballeira de Caldas, que eu, como traballaba no Servizo Galego de Colocación, pensaba que, decía, joder, en Caldas aguas termais, se somos capaces de promocionar o pobo das aguas termais a través dun festival de música, pois realmente vamos xerar emprego, vamos xerar economía, vamos a ser capaces de tal. Bueno, ese festival é o Festival Cultura Quente, que empezamos no ano 98, e iso foi como aprender, tiña unha, ao mesmo tempo tamén tiña un local que facía concertos ali, unha tenda de discos en Pontevedra, iba, o sea, non me dedicaba a nada a música, pero de repente estaba metido en todo o que tiña que ver con aquelo, non? E que pasou? Bueno, pois o que pasou foi que de repente empecé a darme conta que a música, que a industria musical, mellor dito, o que facía era, tiña unha capacidade de comunicar, de divulgar, de ser capaz de mellorar cousas. Entón, dixemos, bueno, pois mira, vamos a empezar a reforestar montes. Vamos a empezar a traballar en identificar os valores da terra, das persoas, porque parece que está pasando o tempo, parece que é o público que ven, pero o público tamén lle temos que dar algo maiores. Entonces, que pasou? Pois o que pasou foi que apareceu a crisis económica que nos machacou un pouco a todos, ou un pouco bastante, mellor dito, e no 2012 decidimos crear un proxecto que era música, gastronomía, agora vos conto a gastronomía, esa lideira, e ideas. E montamos unha plataforma de proxectos emprendedores daquela, empezamos a traballar naquela plataforma, darlle dimensión e a comunicar gracias á música, e o que conseguimos é que de repente se creara unha incubadora de empresas. Algúns vos poder lembrar de Vía Vigo ou Vía Galicia, pois os inicios empezaron con esta historia, non? Daquela. E da gastronomía, que Lucía te acordarás, cando fixemos aquel... Bueno, a mí me invitaron ao Festival de Cine San Sebastián e había unha sección que era Cinema Culinari, que era proxección de documentais de todo o mundo sobre a gastronomía. Entón, ali estaba, 6 da tarde, Cines Príncipe, de Donosti, me sentaba, había a película, cando acababa a película, así, 7 días, 7 películas, ata que, de repente, collo o coche, veño de volta e digo, joder, estou vendo unha película dos viños de Chile, vendo unha película de Xapón, de non sei que tal, e Galicia non ten ninguna película documental sobre todo isto. Bueno, pois reunín o equipo, como suele decir, e aos 3 anos estábamos ali como nos Cines Príncipe de Donosti presentando unha película que se chama Cociñando na fin do mundo, que era a primeira película documental de gastronomía de Galicia. É dicir, todo isto ven da maleta, todo isto ven da maleta do tío Manuel que me permitiu todo isto. Entonces, nos demos conta de que realmente esta foto que me vedes aí coa pata aí quebrada viña a ser tamén un cabreo que levaba encima de decir, joder, estamos reforestando os montes e agora me chaman que onde estivemos reforestando ardeu o monte. E dixen yo, aí sí, pois por cada un que me des, vou plantar 1000. A raíz de aí, formouse, bueno, constituímos unha fundación, a Fundación Porta América, que traballa precisamente en varios proxectos, entre eles hai un proxecto que vai para o trienio 27, 28, 29, que veredes por aí, que é un proxecto que se chama Respira, e ten moito que ver co noso, coa terra, co que nos identifica. Pero claro, eu viña do mundo laboral, viña de xestionar emprego, viña de traballar no convenio colectivo do sector en Galicia, o sea, que é o único convenio que existe a nivel estatal. Entonces, de repente, empecé a dicir, isto non é un sector que para mí era un sector productivo como outro calquera, pero carecía dos pilares básicos, non? Entonces, bueno, aí traballando con distintas asociacións, dicimos, oye, por que non, en vez de estar criticando aí un pouco por un lado, facendo as cousas de outra maneira, por que non somos capaces de analizarnos e ver que é o que temos en común entre todas as asociacións e construir un sector productivo que realmente desde aí podamos ter os pilares básicos deste sector. Por que non empezamos a traballar en algo que ten calquera sector productivo, como pode ser un observatorio de datos, como pode ser uns itinerarios formativos, como pode ser
todo que é unha adaptación normativa, plans de internacionalización, traballar no desarrollo do talento, a nosa materia prima, traballar en o recoñecemento da música como ben esencial, da cultura como ben esencial, pero tamén o valor socioeconómico que xeramos. E, bueno, pois, estuve aí dándolle voltas e, ao final, acabei presidindo a Federación da Música, que creamos, que era máis de 125.000 socios, algo que estou facendo ahora mismo, espera un momentiño, estou facendo desde México coa creación coa organización da Feira Internacional da Música de Guadalajara, en México, que facemos coa Universidade de Guadalajara. Todo este proxecto dou lugar ao Instituto da Música, que está ahora en marcha, e dende logo foi o paso tamén que precisaba e que, de alguna maneira, todo o que vin facendo de antes, da primeira etapa da miña vida, tamén se culminou un pouco con todo isto. Esta foto foi como un recoñecemento que tuve no 2024 como Premio da Cultura na sección de música, pero eu apoño desde a humildade e o agradecemento porque dicía que non son músico, me están dando un premio de música a alguén que non é músico. Foi moi significativo porque foi como un recoñecemento a todo un traballo para mellorar o noso sector. Aquí tedes unha foto de moita xente no meu concello, en Portas, nun Porta América, e quero facelo extendible a mañá empezou o Son do Camiño, 3 días con 42.000 persoas, aquí entran 20.000 cada día, o Río Verbena, facemos o Porta América tamén en México, o ano que ven facémolo en Medellín, hai outros países tamén onde vamos a facer, pero ao final, eu que quería decir é, cando remata o festival, eu me poño lá na porta, e vou vendo a xente que vai saindo, non? E o que me quedo é no sonriso e no grado de satisfacción que pode ter a xente. E ao mesmo tempo, que son de datos, e digo eu, toda esta xentiña que está mañán en Santiago, que está viaxando, que tal, é dicir, canto diñeiro deixa, cantos recursos deixan no noso sector, pero tamén en todos os sectores de forma transversal. É dicir, igual vai sendo tempo de que nos consideremos este sector tamén o sector estratégico. En iso estamos traballando de fai moitísimo tempo, non só eu, senón todo o noso equipo de Esmerarte, que aquí falta moita xente, temos unha sede en Vigo, en Madrid e en Cidade de México, e, bueno, pois unha cena de Navidad na que me toca cociñar a mí para todos, ou viña cociñando, non solamente o que está na foto, senón a familia, os grandes amigos, a xente que cree desde hai moitísimo tempo nas nosas ideas, no noso capacidade de soñar, e repito que volvería á primeira diapositiva, a primeira foto, donde todo saiu desde un fallado, dunha maleta bella, de meu tío Manuel, que de alguma maneira me fixo ser imparable. Muchísimas gracias.